Comúnmente. É que eu son xa digital, son da era digital. Sí, xa. Entón, tú que te poñes a escribir, non? Sí, entón, ejemplo. Ahora vai nos axudar a corregir as nosas posturas José Ferreira, que está con nós. Hola, moi boa tarde, José. Boa tarde, que tal? Ele é monitor de motricidade laboral. Sí, eso é. Traballa nunha empresa que se dedica a isto, a asesorar aos empresarios e aos traballadores e traballadoras das posturas no seu traballo. Efectivamente. Sexa un traballo físico ou sexa un traballo de oficina. Sí, o que temos ahora mismo. Realmente o que nós facemos é adecuación físico-motriz do traballador ao posto de traballo. E de outra forma é, pois, tratar de que... Vou apuntar eso que acaba de Sí, dicir, ¿no? porque non me vale para nada, pero vou apuntar aquí. O que Adaptación tratamos... psicomotriz. Anota, toma, aí vale. A ver, tú ponte tamén a traballar. Exactamente. Entonces, tú vai nos corrigindo se ves que facemos mal, exactamente. Algo mal ou algo ben. Home, primeiramente, sí, o que se evalúa normalmente é a ergonomía, neste caso, ¿no? Entonces, o que temos que saber é... Ergonomía. Ergonomía. Sí, ergonomía. Ergo, de erguido. De erguido, vale. Nomía. Denomía. Pois moitas veces, mira, vamos a usar a bancada esta que temos aquí ao lado, moitas veces o que temos que facer é estar ben sentados ou ben colocados. Algo que temos que ter en conta é que non existe unha posición perfecta, ideal. Cada un ten a súa, neste caso, non? Pero, ainda así, calquera posición, por moi perfecta que sexa, mantida no tempo, é mala. A cada tempo había que variar. Entón, que primeiro que podemos dicir a toda esta xente que traballa na casa ou que, digamos, ten moito traballo de oficina é interrumpir ese momento. Cada canto tempo? As recomendacións que fan neste caso os expertos din que cada media hora. Cada media hora hai que erguerse. Hai que erguerse ou simplemente moverse, facer pequenos exercicios compensatorios. Así que son os xefes igual cada media hora levantarse. No, pero é un minuto ou dous. A veces segundos incluso. Ves? A veces incluso segundos. Hai moitas estrategias que se poden emplear, non? E tamén, de feito, dices que se pode facer pequenas pausas activas cada 2 horas, que sería máis que abondo para poder conseguir os obxectivos de evitar Pero dices que non hai postura boa se moito, pero eu sempre escoitei o de estar cas costas rectas. Sí, eu tamén. Sí que hai posturas boas. O que hai son, digamos, hai posturas que aceleran os procesos de producir inflamacións, lesións ou patoloxías, e outras que non. Neste caso, por exemplo, unha posición que podíamos ter ben corrixidas, que sería 90 graus de cadera. Aquí non, así. Neste caso, sí, pois mira, teríamos que ter, efectivamente, algo que podíamos corrixir, serían 45 graus de flexión, xusto na parte da cadera, máis ou menos está ben, intentar ter casi toda apoiada a parte do fémur, e 45, a ti si que hache un poquinho... O que dis que é malísimo é traballar así. Más que traballar aquí nesa posición, o problema que temos é que nos sucede a todos, é que nos encollemos. Non, digo cruzando a perna. Cruzar a perna, sí, é algo que evidentemente que non é positivo. Cruzar a perna non é bom. Non é positivo de todo, non. É dicir, mellor recomendable ter pas caderas, ter as pernas ben postas cada un no seu sitio. Ben, tú mira como estabas tú antes agora. Unha vez, hai pouco, fun ao neurociruxano porque teña algún pequeno problema de lumbares, e Manuel Fantini, que é un dos grandes neurociruxanos deste país, eu estaba na súa consulta, eu estaba lle preguntando: e por que terei esos problemas de espalda? Eu estaba así, mira, así. Así, como estou agora exactamente. Claro. Como estou agora exactamente, eu preguntando: por que terei esos problemas de espalda? E me di el: mira, por eso, mira como está sentado. Pero estaba, esta posición me parece bastante... Tamén me pasa a min eso. Sí, neste caso, para estar moito tempo nesa posición non é positiva. É dicir, había que intentar que estudas un puño máis botado cara atrás... apoiado na mesa, non descargas o peso. Ou non, díxeme que había que estar así. Efectivamente, a columna está feita para aguantar o peso. Claro, vayamos por partes. Primeiro, ímonos centrar, ti seguro que atendes a moitos oficios diferentes, hai nos físicos, pero hoxe ímonos centrar nos traballos de oficina, ou que en teletraballa na casa, etc. Ou que está, perdona, ou que non traballa, que está na casa vendo a televisión moitas horas e dolle as costas. Eso, o sofá é malísimo. Claro, de estar sentado. O sedentarismo é malísimo. O problema é costar moitas horas, esa é a clave. Cal é a parte que máis sofre do noso corpo? Cando estamos na oficina, sobre todo as costas. É a que máis sobreperxudica. É arriba ou abaixo? Todas. Tanto arriba como abaixo. Porque, claro, no ordenador, non? Tal como estás tú. De feito... Eu habitualmente traballo así. Estou ben. Estás mal. De feito, o que tens que intentar é estar o máis apoiado posible, erguer a pantalla. Porque o teclado sí que podes ter ben posto, mentras apoiamos ben os antebrazos e demais, e que nós estemos aí xogando co teclado. Faríame falta algo para poñer a pantalla aquí? A pantalla, sí, a pantalla un puño máis elevada. Porque sempre temos moi baixa, ou que? Somos ter moi baixa. O que provoca que teñamos unha pequena flexión cervical é que nos moleste aí. Non, incluso, os portátiles teñen ese problema. Teñen un problema que sempre estamos cara abaixo, entón, e ainda por riba, co móvil. Iba a dicir, agora co móvil sempre... Efectivamente. Cabeceas un pouco. E se te fijas, nós en vez de levantar o teléfono, non? É para que... Non, pois agachamos a cabeza co teléfono así... Non é viable estar o día inteiro facendo isto. Non, pero moita xente ten problemas aquí. Efectivamente. De estar seguido agachado. Moitas propostas que nos facemos, porque eso é dificilísimo de corregir realmente, é facer exercicios compensatorios. Por qué? Porque eso vai a suceder, vai a correr, sí ou sí, casi seguro. Entón, que facemos? Compensatorios. Exercicios que intenten apaliar un poquinho os efectos que aparecen con nuestras posicións. Exercicios de que tipo? Imos con eles. De carácter físico. Hai que facelo. Sí, por exemplo, podemos empezar así. Un ejercicio moi sencillo que nós podemos emplear moitísimo nas oficinas
vale? E tratar de mobilizar un poquinho as nosas costas, porque o problema que temos é que estamos moitos tempos parados. Por eso dicíamos que, independentemente de que estea ben feita, exactamente, hai que moverse. Independentemente de que estea ben ou mal feita a posición, o que ocorre que ao final, pois quedamos aí atascados e quedamos atorados e non nos movemos para ningún lado. Un moi sencillo, que además é moi fácil facer, ponernos as manos nas clavículas aquí, moi fácil. De acordo? E apoiar o Cando ven mentón. na oficina dan ganas de facerlle isto, pero a alguén. A verdade, non? Bueno, vamos a este exercicio moi sencillo, para tratar de que non se movan as nosas cervicais, de acordo? Entón, apoiamos o papo sobre as mans. E dende aquí enchemos o peito e que tratamos de mirar cara arriba sen mover o mentón, digamos, das nosas mans. Buscando mobilizar a espalda e non a zona lumbar. De acordo? Se non estrangular a ninguén, non fai falta aí. Entón, o que facemos dende aquí é simplemente mover arriba para baixo, tratar de secar o peito, eso. A vez que respiramos, non? Sí, a vez que inspiras, podes mover para arriba e darlle. Eso é, expiras e vas para baixo. Vale, evitamos mover sobre todo o coello, neste caso. O que queremos é tratar de mobilizar xusto a zona da espalda alta, que é unha das principales causantes do problema tanto cervical como lumbar, por esa rigidez que presenta moitas veces. O tema do móvil, esa chepiña que nos saca, fai que esa zona, a zona dorsolumbar, digamos, a zona dorsal, que non se mova. Non, que non se move. E non moverse, pois, tanto arriba como abaixo, ten unha hipermobilidade e que provoca unha molestia. Entonces, O sea, co que malo, claramente, é non moverse. sin duda alguna. Claramente, non? Sin duda alguna. Vamos, sempre pomos o exemplo, pois, un can que está preso, tú vas a xogar con el e xoga fatal, incluso morde. Un can que xoga, corre polo monte, faz tricos con el, tal, nada que ver, se can a gusto, sabe comportarse. O que está preso morde e ladra. Pois nós somos, ese sentido... Segundo exercicio. Se te estás agobiando. Segundo exercicio, moi sencilliño, chamase TW, de acordo? Este máis que de estiramento, que non é estiramento, é un exercicio de activación. Por qué? Porque temos que ter a musculatura encargada de estar erguidos, de acordo? Activada. Entón, é moi sencillo, estendemos as mans para diante, podemos estar sentado, ainda non hai falta erguerse, de acordo? E facemos unha W car nosas mans, aquí atrás, vale? Ten en conta non botar para diante a cabeza, que sen querer a veces facémolo, por esa comprensión, de acordo? E o que tedes que facer é, con toda a musculatura da espalda, tratar de chegar atrás, 4 ou 5 segundos, relajamos e volveríamos para diante, e cuidado ahora non darvos, faríamos a posición de T. E aí estaríamos 3, 2... Levámonos los tres a unha oficina, entra un cliente, nos ve así, Pois, Juan, é de dicir que se fai, hai xente que o fai e que notase moitísimo. Cada canto tempo? Isto que varias veces no día? Sí, de feito, hai oficinas que poñeno cada 2 horas, poñen un pequeno recordatorio na súa pantalla que xa pon informático e de repente, un exercicio moi sencillo. Está moi ben. Colocan aquí, 3, 2, 1, volven e abrirían cara atrás. Aquí estás tirando o pectoral, non? E facendo forza ca musculatura da espalda. Fas as dúas cousas, estiras o peito a vez que fas forza atrás. Porque moitas veces o problema de manter unha posición, se lle dices a alguén pola calle, ponte dereito, e ponse dereito, pero ao cabo dun minuto que fai? Pumba. Por qué? Porque non ten a forza, non ten a, digamos, non ten a musculatura adaptada para estar ben colocado. De feito, cando ves unha persona que pola calle que vai ben colocada, dices tú, que raro, que estirado vai, non? Que chulesco, que chama atención, porque vamos todos encollidos. Bueno, pois, moitas veces, é o que se recomenda a xente que traballa na oficina é que fagan actividade. Fora, independentemente de que nós lle recomendemos facer exercicios ou estiramentos ou tal, é facer actividade. Entendo perfectamente, porque hai xente que se senta na cadeira e bota 5 ou 6 horas seguidas sin moverse. Hai xente que traballa en oficinas de banca ou con tipo de atención ao cliente. No, é que te vas, supoño que esmorecendo, vas caendo, así, acabando é unha postura. algo moi simpático, que además uso a veces cando facemos as formacións cas empresas, pasas un cuestionario no que preguntas se facemos un cálculo moi sinxelo de saber se son ou non son sedentarios. Dices tú, o 80% da población é sedentaria. E tú non pensas, como é a xente? Non se evoca. Cando botas todas as contas, dices, ostras, que son sedentarios tamén, son os 80. Entón dices, combatindo pequenas cousas, xa non digo, pero bueno. Ti podes facer unha hora de exercicio ao día e ser sedentario igual. Se non faz nada máis... Se faz exercicio, cumplirías co mínimo. Porque vamos dicinos entre 150 e 300 minutos semanales de actividade física. E tú botas conta son 30 minutos diarios. Media hora ao día. 150. Media hora ao día. 5 días a semana, media horiña. Media hora ao día. Bueno, veña, danos outro exercicio, neste caso para as pernas, que xa me estou agobiando. Pois mira, temos un moi sinxelo. Son Vou xurbar aquí un sedentario. cachiño. Vale. Apoiándonos nesta casa na mesa, moi sencilliño. De acordo? O que tratamos é de... Ten cuidado que a mesa que nova, non? Sí, está a estrenar, de acordo? O que vamos a buscar é ir adiante e cara atrás, vale? Botar atrás a rodilla e mobilizar. De acordo? Non fa falta chegar abaixo. O que queremos que é disociar as nosas caderas e buscar un pequeno exercicio no que fagamos algo de forza e volta para arriba. Por qué? Moito tempo sentados, pernas inactivas, amnesia glútea, patoloxías asociadas con eso. Moi sencillo, e faise un par de veces cunha perna, pumba, faríamola aquí, e buscaríamos ca outra, exactamente.
Non che dá o vestido, o que? No, dame, verdad. pero... Pumba. E xa tan sinxelo como isto, unha activación. Os exercicios que fixemos agora, que poden levar facelos de seguido 10 segundos cada un, a veces nin eso, de acordo, en medio minuto, un minutiño que decía antes, pois diríamos unha activación máis que feita. De repente, pois, cortas esa posición mala que tiñamos e incorporas unha boa posición. Vos traballades con xente que traballa en oficinas, sentados, e en traballos físicos tamén, entendo? Tamén, sí. No levantamento de pesos, non? Toque logística, además, sí. E, además, de feito, hai moitas veces o que plantexamos, nos vimos todos do ámbito do deporte, do alto rendemento, prevención de lesións. O que plantexamos é, nese caso, pois, na logística, ou fabricación, ou diferentes tipos de factorías, o que plantexamos é como se foran deportistas. Porque realmente o problema que teñen eles é que son deportistas, pero non meten goles, non levantan... Levantas caixa todo o día, pois... Os repartidores, hai tantos repartidores que van polas casas repartindo paquetes, os teñen que manexarse con distintos tipos de paquetes. Exacto, entón, ademais que botamos toda a maioría parte do día traballando, entón é importante... Claro, ter unha boa postura no traballo, claro que sí. Podemos falar de beneficios. Sí, moitísimos. O sea, para o traballador, pero tamén para a empresa, non? Claro, vamos, hai algo que se cumple moitas veces que é o presentismo, non? Xa non, porque moitas veces falamos das baixas e demais. O presentismo é ese tempo que tú estás no teu posto de traballo, pero non estás traballando, por diversas causas. Pois se chama? Presentismo. Hai xente que o domina, eso. Sí, hai xente que o domina. Pero moitas veces... O que ven sendo rascala, non? Sí, pero moitas veces ocorre que hai xente que debería ser baixa e polo motivo que sea, pola súa circunstancia laboral ou polo que sea, non causa baixa. Entón está no traballo e non traballa. É un problema moito real porque nin fai nin deixa facer. Non, entón que nos atopamos con xente que sufre moitísimo isto, entón está descontenta o seu traballo, non produce, a empresa baixa moitísimo a produción, pois claro. E a vosa empresa contratan vos as propias empresas, entendo? Sí, claro. Para mellorar a calidade dos traballadores, efectivamente. A calidade de saúde, o rendimento tamén. Sí, sí, exactamente. Moitas veces o que buscamos justamente é buscar o punto que é o que eles, digamos, teñen, neste caso, que o que falla que baixar a produción, a saúde dos traballadores, e ir a por el, facemos un estudio previo. Agora mesmo estamos vendo algúns dos beneficios para a empresa se temos en conta a nosa saúde laboral, como mellora no rendemento de productividade, é dicir, se paramos de cando en vez e nos cuidamos, imos render mellor, non? Sí. Reducción de baixa laborais e absentismo, pois tamén ten lógico. Entendo que vos entrades polas oficinas xa vades vendo, non? Xa vades vendo. Pásame... Ao principio que non vos conocen ainda, mira aquel como está, mira aquel como está. Pásame pola calle, incluso. A miña moza, vou por aquí, mira, esa persona ten un problema das rodillas, non sei que da espalda, dice, queres mirar pa ela que vai ben bonita, deixa tranquila. Pásame, deixa tranquila. Unha cosa que non falamos. Esta cadeira, por exemplo, que temos aquí, esta é unha cadeira correcta para traballar 4 ou 5 horas nela? Para ti non, porque, por exemplo, tú eres moi alto para esta cadeira, entón non ten o suficiente apoio para ti. Non ten suficiente bancada, se chama isto? Sí, neste caso non tería suficiente. Tú terías que ter a cadera un puño máis para atrás apoiada, incluso un pelín máis elevada. Hasta onde tería que chegar? Faltache un cachiño todavía por aquí. Pero ten que chegar hasta aquí? No. Intentar, sí, todo que sea... Ten que chegar hasta aquí a cadeira? Tratar de apoiar o máximo posible o fémur. Non hasta o final, é dicir, non ten que chegar a tocar co gemelo. Eu no coche, a mí no coche chegame por aquí. Sabía. Moitas veces temos que intentar reposar, que fai que descanse o máximo posible de vosa perna. No. Claro. Porque senón que farías xa, digamos, fallas tensión, fallas forza, pero cuanto máis descanse a perna... A miña sí, estás un pelín alta, se puxas un pelín máis abaixo... Pero no coche tamén? No coche tamén. No coche tamén para conducir, canto máis descanse, máis larga seña a bancada aquí? Totalmente, de feito evitas despois posicións raras, de cansancio da rodilla, e moitas veces, incluso que este un puño desposada. É dicir, 45 graus na cadera e na rodilla. No coche, a bancada esta, meretela así, a mellor levantarlle un pouco daqui, para que descanse un pouco máis. Digamos, inclinas demasiado para a cadera, entón se perjudicarías, porque o que farías sería meter cupa dentro e terías a espalda facendo, digamos, a... O sea, tú queres que mellor incluso no coche que vaya completamente recto? Claro, mellor sería un poquinho. Vale, porque eu tamén cometo ese erro no coche. Moi interesante. Pásanos moitísimo. Temos tamén, camioneros e demás, tamén corriximos eso moitísimas veces. Pois entendemos entón que se de cada media hora no traballo imos tomar un café, un pincho de tortilla, estamos nos movendo tamén un pouco. Tamén. Ou simplemente ir a imprimir un pouco máis lonxe. Vale, está ben.